60.000 persoas son as que sofren da enfermidade de Parkinson en Galicia, 900 delas solamente en Lugo e provincia. En Aspalu, a Asociación de Parkinson de Lugo levan 13 anos axudando a mellorar a vida de dúcias de enfermos. Pois aquí traballamos pois, para prevenir o deterioro que causa a enfermidade de Parkinson e, sobre todo, tamén pois, para intentar traballar e que se manteñan activos a nivel funcional na súa vida diaria. O Parkinson é unha enfermidade neurodegenerativa que afecta principalmente o sistema nervioso central de xeito crónico e progresivo. Hoxe en día é a doenza que máis prevalece logo do Alzheimer e pertence aos chamados trastornos do movemento. A nivel motriz é onde se suelen presentar máis problemas. Entón, por eso necesitamos pois, a colaboración dunha fisio, dunha logopeda, incluso tamén a nivel psicolóxico, bueno, o apoio de verte con unhas funcións distintas ás que tiñas anteriormente. Ese deterioro pois, tamén é importante a súa colaboración. Unha colaboración necesaria e fundamental para atrasar o avance da enfermidade e coa que a Deputación Provincial está completamente comprometida. A Deputación axúdanos, a verdad que axúdanos moito, temos que dar as gracias porque sin eles non podíamos facer moitas das terapias que estamos a facer e que serían imprescindibles para que os nosos usuarios realmente pues, teñan unha mellor saúde. O Parkinson afecta a homes e mulleres por igual e, a pesar de que soe aparecer en torno aos 60 anos, cada día sorprende a persoas máis novas, como a Eduardo Fernández, vicepresidente de Aspalu. Tú vas dando conta pouco a pouco de que non funcionabas como antes, estás máis lento, non faz os movimentos, os xiros, sobre todo. Entón, empezas a hurgar nos médicos. Logo do diagnóstico, a aceptación e a comprensión da contorna. Andas tonto. Que che pasa? Espabila, que non chegas tarde a todo. Ese é o principal. Problema do Parkinson. Que te xuden mal. Sínteste indefenso. Probablemente a nivel afectivo tens unha autoestima moi baixa. Entón, doi pero aguantas. Eu aguantei. E comezou a loitar neste último ano, máis se cabe, por mor da pandemia. Hai xente que xa nin sale para o portal, que leva desde o ano pasado, que vai cumplir agora un ano, sin sair, con medo. O sea, é unha situación increíble. Por eso, tamén quería decir que esta asociación e as asociacións compañeiras somos necesarias. Queremos seguir, dicíamos nós, queremos seguir peleando para que a xente teña unha maior calidad de vida. E gozar dela.